Cando digades, empezamos. Bueno, moi bons días a todas e a todos. Comparezo nesta rolda de prensa habitual dos venres para falar un poquinho dos temas que se van a tratar a próxima semana e tamén para facer algunhas consideracións sobre os temas que están a día de hoxe sobre a mesa. En primeiro lugar, pois, lóxicamente, teño que manifestar a satisfacción pola evolución do COVID en xeral e en Santiago en particular. Decía o pasado Luz que contaba ou que aspiraba que este fin de semana estuéramos por debaixo dos 250 casos por 100.000 habitantes. Pois, bueno, pois efectivamente estamos por debaixo dos 250 casos e, de feito, onte o dato que tiñábamos era de unha incidencia acumulada de 233 casos por cada 100.000 habitantes e un número total de casos activos de 252, o que aproximadamente é a terceira parte dos casos que tiñamos o pasado día 27 de xaneiro. Todo isto é o resultado de un esforzo e dun sacrificio enorme. Santiago leva en peche perimetral desde o pasado día 15 de decembro, polo tanto levamos máis de 2 meses en peche perimetral, e aínda así hai que reconocer que é unha taxa de incidencia moi alta. Xa non descontrolada. Tradicionalmente se entende que está descontrolada a evolución da pandemia cando hai máis de 250 casos por 100.000 habitantes. Digamos que ese umbral xa o conseguimos reconducir e ahora mesmo pois estamos en un escenario millor, pero sigue sendo necesario unha reducción moi significativa. Sempre hai que mirar outros exemplos do que pasa en outros lados e hai que lembrar que, por exemplo, Alemania, con 75 casos por 100.000 habitantes, mantén unha posición de exixencia moito máis extrema que a que se está aplicando en España. En calquer caso, eu, á espera do que decida o Comité Clínico e a autoridade competente, que me imagino que será unha desescalada lenta, pero significativa, o único que podo decir a todos os ciudadanos é que é moito máis importante que demos pasos seguros que demos pasos para atrás, que demos pasos un para diante e logo dous para atrás. A todos nos gustaría que ver como de aquí a Semana Santa cada vez o número de contagios é menor, cada vez temos maiores e mellores condicións de seguridade e, polo tanto, se pode ir abrindo progresivamente a man. Ora o próximo obxectivo é baixar dunha incidencia de 150. Se mantemos a actual evolución, probablemente dentro dunha semana ou 8 días poderemos estar en esos datos. Se a evolución sigue sendo a que foi na última semana, o gallá sea así, pero todos nos vivimos como en determinados momentos demos pasos adiante e logo demos pasos atrás. É dicir, vimos como a finales de novembro, principios de decembro, se conseguiron unha reducción espectacular e vimos que casualmente a partir da ponte da Constitución esos datos se empezaron a invertir. Lóxicamente, a nosa primeira preocupación ten que ser pola saúde dos nosos veciños e veciñas, e a segunda preocupación, a segunda en orden, pero con unha magnitude extraordinaria, e a preocupación tamén pola situación económica dos sectores máis afectados e coas persoas que se atopan en un maior nivel de fragilidade social. En ese sentido, como xa está anticipado, o noso objetivo é sacar o que será a terceira convocatoria de axudas na segunda quincena de marzo. É preceptivo que antes de sacala este aprobado a liquidación de orzamentos do ano 2020. Legalmente non podemos sacala antes, senón xa sacaríamos con anterioridade.
Eu teño previsto reunirme coas asociacións de comerciantes o martes próximo e ali lles presentaremos un borrador de proposta de bases para esta nova convocatoria. A nosa intención é que esa convocatoria para o comercio sea por importe de 900.000 euros. Vamos a intentar cumplir a súa petición de que sea mediante axudas directas. Non vou entrar un pouco máis nas bases da convocatoria porque é unha proposta que lles faremos formalmente ás asociacións o martes e me parecería pouco correcto digamos, pretender condicionar a súa posición antes desa reunión. Ben, eu espero que a partir de aí eles nos fagan as contrapropostas que consideren oportunas e que vayamos preparando todo para unha vez aprobada a liquidación de orzamentos. Teremos que ter un pleno para aprobar que os 400.000 euros que quedaran reservados para inversións de capital se poidan pasar a gasto corriente. Non podemos ter ese pleno antes, porque hasta que non se aprobe a liquidación dos orzamentos de 2020 non podemos adoptar ese acordo, porque esa liquidación a que nos ten que decir que siguen disponibles esos fondos. Por tanto, pero a nosa intención sería esa, e por tanto saliría esa convocatoria que en principio serían 900.000 euros para o comercio, algo máis de 700.000 para a hostelería, 450.000, un pouquiño máis para empresas culturales e 300.000 de bonos ao consumo que ainda temos que acordar, porque iso é compartido un pouco como se organizan esos 300.000 bonos, un pouquiño menos de 2,5 millóns, que o noso objetivo é que salga, como dixen antes, na segunda quincena de marzo. Tamén acabo de rematar ahora unha reunión sobre fondos europeos vinculados aos fondos de nova xeneración previstos pola Unión Europea. Hai que decir que aínda non saliron as convocatorias, pero, bueno, Santiago, na primeira fase, conseguimos de entrada que 3 proxectos de Santiago estén aí incluídos, como é a EDAR, como xa sabido, con 37 millóns de euros destes fondos, tamén a construcción da nova estación do AVE, con a dotación de 30 millóns, e tamén o plan de calidad e sostenibilidade de destinos turísticos. E ben, en esta segunda etapa nos estamos concentrando de entrada en 4 ámbitos que son a mobilidade, o medio ambiente, a digitalización e a rexeneración e rehabilitación do tecido urbano e de vivendas na cidade. Bueno, equipos deste Concello están traballando desde hai xa semanas na preparación destas propostas, de tal maneira que en canto salgan as convocatorias nos presentaremos. É certo que aquí non hai unha garantía de que proxectos serán admitidos, cales non, de canto conseguiremos ou canto non, porque son convocatorias que salen polo sistema de concurrencia, ou salirán, que ainda non saliron, de concurrencia competitiva. Eu creo que Santiago vai a presentar propostas moi sólidas e estou seguro, non sei se todos, pero que unha parte destes proxectos obterán a financiación demandada. Tamén decir que polas condicións climatolóxicas e a advertencia de Protección Civil da Xunta de que se prevé que para mañán estemos en situación de alerta naranxa con ventos de 100 km por hora e choivas de 80 litros, acabo de asignar un decreto suspendendo o mercadillo de Fontiñas que se ven celebrando os sábados pola mañá.
Bueno, non sei se hai preguntas. Bueno, esta semana teremos o pleno ordinario, que será como está fixado nesta nova etapa, está fixado para o vindeiro xoves ás 10 da mañá. Non sei se hai preguntas. Sí. A ver, hoxe houve unha manifestación dos traballadores ex-traballadores da liña activa do aeroporto. Eles din que sí que se están reunindo co Concello. Non sei... Non teño ninguna declaración que facer acerca dese tema. Outra pregunta. A lista de subrogación de traballadores que presentou Freire ao Concello, cantos traballadores incluía? Prefiro que esa pregunta te fagas a Gonzalo Muiños. Eu penso que eran sobre 13. Eran, desde logo, máis de 8, efectivamente. Pero, máis, sí. E incluía postos que non eran de traballadores. Non eran de conductores, quero decir. Non eran conductores. Que máis temas temos? Remataches? Sí. Rosa Martínez pregunta: en que proxectos de mobilidade traballan para esas axudas europeas? Vamos a ver, en principio temos previsto 3. Non quere decir isto que ao final presentemos os 3, porque ao mellor temos que establecer un orden de prioridades ou que poidamos incorporar algún outro, porque ainda non saliu a convocatoria, pero en principio estamos perfilando 3. Un é o vinculado ao reparto de mercancías na cidade histórica, outro é vinculado á preparación de áreas de estacionamento fora do casco urbano, é dicir, de áreas perimetrales de estacionamento, moi especificamente na carretera da Coruña, no entorno de antes de chegar, no entorno do mercado de Gandos, etc. E o terceiro é vinculado vinculado ao transporte a demanda para a zona rural e a adquisición de autobuses eléctricos para a zona histórica. En principio temos esos 4 sobre a mesa no ámbito da mobilidade. Despois xa valoraremos en función dos términos das convocatorias e veremos que si os presentamos todos, si priorizamos, si como, porque ainda non se sabe cantos fondos vai haber para toda España e, por lo tanto, cantas posibilidades reales pode ter unha cidade como Santiago. Por tanto, ao final, cando salga a convocatoria, axustaremos esta proposta. Pero, en principio, en materia de mobilidade, temos esos 4 proxectos. Patricia Rosa está... Que, por certo, Santiago, en esos proxectos, pode ser vanguardia de toda España. Santiago ten unha rede de establecimentos de aparcamentos disuasorios que, coa proposta que presentamos, sería fantástica. Ten un equipamento informático que estamos instalando de control de accesos, etcétera, que é vinculado a unha reorganización do reparto de mercancías, digamos, pode ser absolutamente referencia, non xa para España, sino incluso a nivel mundial. E, bueno, o tema de transporte a demanda vinculado á zona rural me parece que sería moi interesante. E os autobuses eléctricos probablemente sea o que, digamos, haya máis propostas desde todos os puntos de vista, non? Perdón, sí. Rosa Martínez di: do reparto no casco histórico está xa incluído no de Esmartiago. Que aportaría este proxecto, entón? Non, o reparto no casco histórico non está incluído no Esmartiago. É dicir, está incluída a infraestructura que nos permitiría xestionar o reparto, pero controlar o reparto. Pero, lóxicamente, si isto queremos levar adiante, teríamos que ter un centro logístico donde se concentra a mercancía e desde donde se distribuirá, vehículos para organizar esa distribución,
teríamos que ter moitas máis cosas. O que temos é unha infraestructura tecnolóxica que nos permite xestionalo con unha eficacia que non hai ninguna outra ciudad en España, e é probable que cando estén instalados os actuales equipos incluídos en Smartiago, probablemente seamos a cidade de Europa, desde logo, e incluso a nivel mundial, con uns sistemas tecnolóxicamente máis avanzados, porque son equipos non xa de última xeneración, sino son equipos absolutamente innovadores. Rosa Martínez sigue agora a falar de orzamentos. Compostela Aberta acaba de presentar as súas propostas para negociar os orzamentos e para ela é ineludible di que o 10% sexa para políticas sociais. De momento, no borrador que se lle remitiu, di que falta 1,5 millón. Bueno, vamos a ver, hai dúas cousas que decir sobre eso. A primeira, que esa proposta a nos non la presentou. Quer decir, a proposta que lle presentou o Goberno Municipal a Compostela Aberta e ao resto dos grupos que integran a corporación, eu creo que foi presentada a finales de xaneiro, tal vez, ou estuve equivocado. É dicir, pero vai para 3 semanas. De momento non recibimos ninguna proposta concreta. O digo así. Cando a recibamos, pois a estudiaremos. Segundo, que falta 1,5 millón, depende de que cousas se consideren como gastos sociales ou non. Por exemplo, o bonobús para as persoas sin recursos económicos, persoas jubiladas que viaxan gratis no autobús, o pago desos servicios o consideran como gasto social, sí ou non? Desde logo, se o consideran como gasto social, estamos moi por enriba do 10%. Se non o consideran como gasto social, pois sería un tema que habería que discutir. Eu non sei exactamente que elementos computan, non sei se as políticas de empleo as computan como gasto social, non o sei. O que lle podo decir é que o que a generalidade das persoas entende por gasto social que realmente supera ese 10%. Ahora, hai temas que se non se contabilizan, pois efectivamente pois podese sacar outras conclusións. De todas maneiras, Compostela Aberta di que falta que estas cálculos faimos, estas opinións faias porque falta documentación. Moitísima documentación. Falta máis información sobre varias máis concretas. Bueno, ten a documentación que habitualmente integra un presuposto. En todo caso, o expediente completo recibirán a semana que ven, e todos os grupos, espero que con todos os informes. Falta o único informe que falta en este momento é o informe da intervención municipal, que é sempre o último, e, bueno, a partir de aí nos escoitaremos as propostas dos grupos, sabendo cal é o escenario presupostario no que nos movemos. Pero volvo a repetir, a día de hoxe, proposta concreta non recibimos ninguna. Patricia da COPE di: o presidente da Xunta dixo esta mañá que posiblemente a hostalaría irá abrindo a partir da semana que ven. Demandan a implicación dos concellos e policías locais no protocolo de funcionamento dos establecementos. Como acolle esta petición? Bueno, nos levamos colaborando desde o minuto 1. Non é que... É máis, non só levamos colaborando, é que eu creo que con enorme diferencia quen asumeu o peso de todas as inspeccións expedientes que se abriron en Santiago é o propio Concello. Non digo nada dos demais, pero me sorprendería que a proporción non sea polo menos de un 80-20%, que non sea polo menos o 80% dos expedientes abertos en Santiago non sean por iniciativa do Concello. Me sorprendería que baixemos desa proporción. Por tanto, non é só que colaboremos, é que estamos asumindo o peso en moitas desas tarefas desde o minuto 1. E, por suposto, seguiremos colaborando, apoiando e asumindo responsabilidades en todo momento. Non pode ser de outra maneira. Eu tamén contemplo, eu decía antes, que espero que se poidan ir
abrindo progresivamente a través dun proceso prudente e tapificado, porque reconozo que podemos ir un pouquinho máis despacio e seguramente para moitos isto é un gran sacrificio, pero tamén hai que pensar nos efectos terribles que ten cando temos que dar pasos atrás, e que subir é facilísimo en esta escala, que se disparen os contagios é facilísimo, é rapidísimo, e facelos baixar un proceso lento, complicado, doloroso, e o sabemos ben en Santiago, porque, volvo a repetir, levamos desde o 15 de decembro confinados. A última tamén de Rosa, sobre orzamentos. Non houve entón reunión algunha cos grupos? Falouse cos grupos, recibimos escritos dos grupos, pero non recibimos ata o día de hoxe propostas concretas. Lóxicamente, a partir da semana que ven, entraremos na etapa na que as propostas terán que ser xa moi concretas e ver como se financian as diferentes propostas, porque o problema aquí non é ter ideas, o problema aquí fundamentalmente é ter recursos económicos para poder financiar esas ideas, porque partimos dun presuposto que os ingresos son limitados e as demandas sociales a día de hoxe están disparadas. Por lo tanto, o gallá poderemos chegar a todo, a lo menos a unha parte significativa, pero realmente temos que establecer un orden de prioridades. Así que recibirían por os orzamentos. O BNG fai 3 semanas que presentou... O BNG presentou un tema esencialmente filosófico. É dicir, non son propostas concretas de eu propoño esta partida, eu propoño esta outra. E que, por certo, probablemente as podía presentar en Santiago e en moitos outros concellos tamén. Incluindo os que goberna. É dicir, serve para aquí e para os que goberna tamén. Pero dito eso, con todo respeto, nos lóxicamente estudiamos as propostas que nos presentan, pero digamos que o que se requiere ahora son propostas moi concretas, non son temas. Cando se prevé que se poida... Nos traballamos coa hipótesis de facer un pleno extraordinario o día 12 de marzo. E queremos que a ese pleno deberían ir os orzamentos e a modificación do plan xeral. Vou volver sobre o tema dos traballadores da liña de autobús, porque... Eu xa contestei esa pregunta. Pero os traballadores a maiores que ven incluídos na lista que presentou Freire... Non vou contestar máis preguntas sobre ese tema. Sobre orzamentos, Patricia da COPE pregunta se mantén o calendario previsto inicialmente para a aprobación das contas ou levamos... Vexo que non me escrito. Temos previsto, eu digo que o calendario que temos previsto neste momento sería levar o pleno o día 12 de marzo. Non sei se será posible ou non, dependerá de unha cuestión. Se nos vemos que hai avances concretos e reales en acordos con algún grupo que posibiliten ou faciliten a súa aprobación, pois, lóxicamente, non faremos casus belli de que eso teña que ser mesmo para o 12 ou poida ser un pouco despois. Pero, se vemos que non hai avances concretos, pois, lóxicamente, nos manteremos o calendario e logo todos teremos que tomar as nosas decisións. Sabendo algo que é moi importante, non se pode axudicar por exemplo, unha cuestión que demandaba Compostela Aberta, como é o tema da ludoteca de Fonteñas, mentre non estén os presupostos, non se pode axudicar o servicio de asistencia domiciliaria mentre non estén aprobando os orzamentos. Por lo tanto, hai 100 personas que precisarían recibir atención que non a van a recibir en tanto non teñamos orzamentos, porque funcionamos os orzamentos do ano pasado,
que nos permiten prestarlle servicio a algo máis de 300 personas, pero temos aproximadamente unhas 100 personas máis que teñen solicitado e que coa dotación prevista nos orzamentos podríamos incorporar ese servicio, pero que non poden ir en tanto os novos presupostos non entren en vigor. Tampouco podemos adxudicar o servicio de parques e xardíns, é dicir, hai toda unha serie de historias que, lóxicamente, en tanto non se aproben os orzamentos, están aí pendientes. E, por tanto, claro, comprendo que as dificultades que tuvemos o ano pasado para saber de cales eran as disponibilidades presupuestarias reales condicionaron a elaboración dos orzamentos, pero unha vez que todo isto está despexado, pois eu creo que podemos entrar en unha etapa de máis claridade, de máis agilidade para resolver esos temas. Esa última, Carlos de Año, en materia de tecido urbano, para que proxectos se van solicitar fondos europeos? Bueno, ainda estamos seleccionando proxectos. En sentido, estamos traballando en diferentes ámbitos, concretamente en Conxo, en Vite e en outros ámbitos. Se está traballando. Tenemos que perfilar tamén, porque en materia de rexeneración urbana, de rehabilitación de vivendas para facelas máis sostibles, imos a ter a posibilidad de concurrir varios anos, porque o que se nos di é que vai haber unha convocatoria no 2021 e alo menos outra no 2022, o cal quere decir que teremos que ver se vai todo xunto a 2021 e o que non lo queremos entrar volvemos a repetir no 22, ou se nós mesmos digamos, priorizamos. Eso faremos un pouco cando vexamos cales son as posibilidades reales de obter fondos para esos proxectos. E cando conozamos a disponibilidade de fondos reales, que aí prevemos que van a ser significativos. Por aquí non hai máis preguntas. Bueno, tamén contemplamos a actuación no Castiñeiriño, en concreto a remodelación da vía da entrada desde o Castiñeiriño, da vía do Pasional como vía urbana. En principio temos esos tres sobre a mesa, podemos incorporar algún máis, pero volvo a repetir, en estes proxectos en principio que se nos diga que vai haber dúas convocatorias, unha no 2021 e outra no 2022. Ninguna delas saliu aínda, polo tanto, nós estamos traballando adiantándonos a acontecimentos que ao mellor no seu momento pois ao mellor son distintas aos datos que se nos facilitaron anteriormente. Tampouco sabemos exactamente en que medida esas convocatorias van a ser directamente dos concellos ou que esas convocatorias se van a facer a través das comunidades autónomas. Hai, de momento, digamos, moitos espacios que ainda non están pechados, non? Pero, bueno, nós traballamos para estar preparados para ese momento, para o momento que se convoque. Algo máis? Acabamos, pois, moi bons días a todas e a todos.